En Boiro, novo escenario resultante tras as eleccións do pasado domingo apunta a un cambio de goberno. A perda da maioría absoluta pearía os populares da alcaldía tras 8 anos á fronte da corporación municipal. O actual alcalde en función, Xoán Xosé Dieste, trataba de explicar a baixada de votos sufrida en todas as mesas e as razóns que os levaron á perda de 2 concelleiros en favor do Partido Socialista. Unha delas foi que non conseguiron mobilizar a todo o seu electorado, confiado na vitoria. A outra podería ser, segundo el, a presenza dun novo candidato no PSOE. O Partido Socialista incrementa a conta de algúns partidos moi pouco, pudo incrementar a conta a nosa, pero moi pouco. Creo que hai moita xente nosa que se quedou na casa, por así o percibimos, non? De feito, hemos perdido 30 votos, 20 e pico votos por mesa. Dieste aludiu tamén á posibilidade de que un cuatripartito formado polo Partido Socialista, agora o maior grupo da oposición con 5 edís, Bloque Nacionalista Galego con 2, e Boiro Novo e Iniciativa Cidadá de Manuel Velo, con un concelleiro cada un, chegasen á alcaldía. Segundo el, as experiencias semellantes vividas en anteriores etapas non foron positivas. Un cuatripartito non vai a ser positivo se hai unha alianza donde hai compromisos fortes, non? Porque bueno, estaremos sempre con distintos proxectos, con máis lentitude, hai máis diversidade de xente, son proxectos máis dispersos, onde as negociacións van a ser todos os días, como xa pasou, xa se viviron un exemplo, e iso eu penso que non é bo. Ante isto, Xoán Xosé Dieste postulase para liderar un goberno en minoría, tratando de gobernar para todos, poñendo a Boiro por diante das ideoloxías. Temos que pensar todos moi ben o que queremos, deixar a parte os partidos e as políticas. Os concellos son diferentes, os concellos non hai ideoloxía. Temos que favorecer que Boiro siga medrando, crecendo, se siga modernizando, esa é a miña voluntad. A miña voluntad en estes momentos é, en primeiro lugar, non vou a pactar con nadie, pero sí estou aberto a gobernar en minoría e chegar a puntos de acuerdo con todos os partidos.